Durante un período de 3 meses aproximadamente volverá a pecharse o tráfico Paseo da Ribeira, á altura do cruce do Peirao da T, na zona do Estreito. Así o comunicaron esta mañá responsables da empresa Proyecon, que executa as obras de saneamento e ampliación da EDAR, durante unha reunión no Concello, na que tomaron parte tamén técnicos de Augas de Galicia e representantes da Confraría, da Asociación Rianxeira de Empresarios e tamén da Asociación Somos Rianxo. O peche á circulación neste tramo de rúa iniciarase a partir de mañá mércores. Afectará a circulación rodada en distintas fases de implantación no tramo comprendido entre o Peirao de Setefogas á zona dos Xardíns. O tráfico de vehículos lixeiros que pretenden acceder ao casco antigo e á zona portuaria, así como o tráfico de vehículos pesados, deberá efectuarse pola estrada de Tanxil, empregando o itinerario habitual pola rúa Rosalía de Castro, estrada de Rianxiño, Rúa Arcos Moldes e o cruce de Xogo dos Bolos. Para dar servizo aos comercios e establecementos hostaleiros da zona que puideran verse afectados, a Policía Local habilitará zonas de carga e descarga e parking express na Praza Rafael Dieste, debidamente sinalizados.